Pois decidín cursar esta familia profesional porque me parece que ten moitas salidas e a min gústame moito tratar co cliente e creo que é das mellores maneiras para facelo e non é un traballo monótono, que é algo que a min non me gustaría, entonces pois decidín cursar este curso. Os meus módulos favoritos son cafetería e restaurante porque son as horas que temos prácticas nas que máis podo desenvolverme e nas que practico como, por exemplo, cócteles ou servizo de carta, para min son cousas moi interesantes. Pois este ciclo destacaría as instalacións, que grazas a elas podemos formarnos moito mellor e acércase moito a unha práctica real. Tamén teño moi bos profesores que me axudan cada día e grazas a eles tamén puiden ir a un concurso de cócteles no que quedei segunda, da miña categoría de Galicia. En parte foi grazas a eles que me motivaron e me formaron moito. As miñas expectativas laborais son poder dirixir un hotel ou un establecemento de hostelería, xa que é o que máis me chama a atención. Gustaríame avanzar profesionalmente, non me gustaría ser camareira toda a vida, pero bueno, hai que ir pouco a pouco e creo que vou moi ben encamiñada. Sí que recomendaría estudar no CIF Compostela porque me parece que o conxunto das instalacións e os profesores poden facer que teñas un moi bo futuro laboral e que poidas gañar moitas oportunidades e para min é un dos mellores centros de Galicia. Un saúdo para os seguidores de Canal FP e anímoos a que veñades a estudar ao CIF Compostela.